Ola de novo, estamos agora aquí que son as 4:03. Estamos con 4 alumnos e alumnas do colexio que son Sabela, Idaira, son Ilan e Martín. Elas son de sexto, eles son de quinto e non, isto non é un debate. Convideinos a vir aquí ao noso estudio porque, aparte de que eles están na nosa carpa de ciencia, recentemente estivemos, tuvemos unha experiencia científica moi chula que me gustaría que coñecerades e que vos contaran eles. Que nos podedes decir? A ver, contados de que estamos falando. Quen empeza? Sabela? Pues nos fuimos a Madrid a hacer unos experimentos en el CEIP Honduras, donde además del nuestro había más colegios como algunos de Sevilla, el propio centro, Tenerife y distintas comunidades. Ajá. E iso como foi? A ver, que experimentos levamos nós? Sabedes decir? Martín, eu creo que Martín é o que máis controlaba de experimentos. Pegadevos ao micro. Pegados ben ao micro para falar. Nós fixemos 4 experimentos. Un experimento era unha programación por Scratch que nos indicaba as partes do corazón. Outro tratábase da nosa horta, que tiña un problema. Entón solucionámoslo con un sistema de riego automático. Logo tiñamos os autómatas, que son esculturas mecánicas simples. Ese experimento gañou o concurso de ciencia do noso colexio. E por último tiñamos unha man robótica. Unha man robótica feita de cartón, verdad? De cartón. Pero que semellaban unha man. Idaira, había nenos, esa feira era nunha zona, ti lembraste como se chamaba? O barrio, Vallecas? Sí. Sí, e temos, estos micros pode ser que estén abertos, porque están metendo... Contanos un poquinho como era o colexio, como era o barrio, porque era bastante diferente ao que temos nos aquí. Era de rural ou era urbano? Era máis urbano. Urbano, non? Sí. E era de tamaño, acordaste un poquinho como era? Pode ser como o noso, máis pequeno, máis grande? Polo patio pareceme un pouco máis pequeno, en cambio ao noso. Tamén tiña máis diferentes sitios para os alumnos. Bueno. Ilan, contanos un poquinho como fomos alá, como foi a experiencia da viaxe? En que fomos? En tren. Fomos en tren, verdad? Foi unha experiencia de viaxar bueno, era un Avia, pero bueno, é a experiencia dun ave, non? Que fostes, íbamos moi cómodos, verdad? Que a viaxe pasou no momentiño. Bueno, unha vez chegamos ali, que foi o que fixemos? Que lembrades? Ilan, que nos podes contar? Bueno, fuimos al hotel y... Pégate un poquinho máis ao micro, Ilan. Fuimos al hotel y después fuimos a hacer un tour por Madrid. Y después fuimos a cenar con los participantes del colegio. Para cantos de vos era a primeira vez que ibades a Madrid? A Madrid digo a visitar a cidade, non arredores. Para Idaira, Para mí. para Ilan, para Sabela, porque Sabela ti xa foras, non? Pero foras a Warner, non? Entón, pero eso non conta como ir a Madrid. E Martín, para ti como era? Para min, Madrid é moi bonito, fun 2 veces casi seguidas, entón teño a memoria moi fresca e gustoume moito volver a ir. Bueno, que me dicides que foi o que máis, quitando posiblemente do Benres, que foi o que máis vos gustou da visita? Cada un que diga, empezamos por ti, Isabela. Pois a cena cos participantes. Sí? Poder estar cos nenos de... Bueno, era das Palmas de Gran Canaria. Outro centro era un instituto, eran alumnos de terceiro da ESO do Illes de Tomares en Sevilla. Había outro que era de, bueno, os propios nenos dali de Madrid. E despois estaba un colexio de Murcia, de Lorca, pero era de infantil, e eles viñan sen nenos.
A ti que foi que máis che gustou, Idaira? Pois a min a cultura que ten Madrid e tamén os paseos que dimos, Sí, porque pareció moi bonito. a que era impresionante. Ilan, que foi que che gustou? A cena con os participantes. A cena tamén, sí, foi interesante. E a ti, Martín? A min ir polo Museo de Prado porque me parece un lugar moi importante e moi histórico. Pois sí, non? Que témolo falado, cantidad de feitos históricos que estudamos, reis e todo iso, que esas imaxes vémolas nos apuntamentos que temos e vas ali e ves o cadro de verdade, ver unhas meninas, ver o Felipe II, ver calquera desos cadros é unha chulada. E como despedida, que foi o que fixemos, Martín? Fomos un parque de atracciones, non era a Warner porque quedaba moi lonxe, fomos ao parque de atraccións de Madrid. Pero pasáchelo ben, non? Sí, Sí, aí disfrutámoslo. eu sí. E que tal foi a volta? Moi cansada, eu fui moi cansada. Chegastes cansadísimos, chegamos tarde, ademais, non? Casi ás 11 da noite. Bueno, o sábado, eu penso que dormiríades todos, vamos, ata as 2 da tarde. Ademais, bueno, teño que dicilo, ali o comportamento deles foi excepcional, o sea, non houbo que de noite dormiron, que foi moi bo, porque porque non polo día, verdad, estaríamos agotadísimos, porque todos os días demos uns bons paseos, verdade? Bueno, como experiencia a repetir, sí, non? Sí. Sí, verdade, Sí. recomendades a calquera. Bueno, pois... bueno, estamos aí. Que estamos vendo? O noso cole, o Río do Burgo. Pois sí, que non vexo de aquí. Estamos en directo, sí, vendo con el Río do Burgo. Bueno, pois vamos a despedir aos nosos 4 convidados para que vayan a traballar, que é o que teñen que facer. E seguimos agora con entrevistas nun chisquiño.